O motivo de por que escollemos o barrio da Lagoa é evidente, aparece nas crónicas de Carballo un acordo do pleno da Corporación Municipal de novembro do ano 62 donde falaba da dificultade ou da imposibilidade de facer actuacións. O BNG ten demostrado que é posible actuar urbanísticamente no conxunto do territorio e é posible actuar no barrio que dou orixe ao que é a trama urbana de Carballo, que é este barrio da Lagoa. Bueno, pois este exemplo queremos que se estenda ao conxunto do territorio urbano e ao conxunto do territorio das parroquias. A candidatura que hoxe presentamos no tramo superior, os 11 primeiros, foi unha candidatura aprobada por unanimidade, o cal reforza o compromiso de todos nós. Eu creo que é moi de salientar esta situación e, bueno, estas semanas estamos vendo conflitos que hai en distintas candidaturas. En Carballo, o Bloque Nacionalista Galego foi capaz de aunar a unanimidade interna e nós, porque é unha candidatura pensada para gobernar para todos os cidadáns, e tamén esperemos que conte con unanimidade e co apoio externo. É imposible contentar todo ese conxunto, pero o noso criterio de actuación foi ese compromiso con Carballo e en este caso, bueno, pues estamos altamente satisfeitos da candidatura que lle presentamos aos cidadáns. Como podedes comprobar, mistura continuidade, é dicir, por tanto, experiencia no goberno municipal, porque 7 dos actuais 9 concelleiros pois forman parte deste tramo superior. As incorporacións que se producen é a de unha persona como Milagros Nantes, que é a actual responsable local do BNG, que foi delegada provincial da Consellería de Cultura e Deportes, que precisamente durante o seu mandato se conseguiron importantísimos investimentos para Carballo, como o Centro Social de Verdillo, como a sustitución do césped das Eiroas, como o financiamento para cambiar as caldeiras da piscina Vila de Noia, ou tamén sustituir o pavimento do Polideportivo Bergantiños. Tamén se incorpora Xosé Regueira, que é técnico, asesor na Diputación Provincial, unha persona con longuísima trayectoria dentro do Bloque Nacionalista Galego, foi responsable comarcal durante moitos anos, membro tamén do Consello Nacional do BNG, e pensábamos que era importante reforzar precisamente a candidatura ca incorporación de facilidade. Pois tamén son dúas persoas máis novas que teñen a trayectoria do traballo vinculado á organización juvenil Galiza Nova, tanto Daniel Pérez como Silvana, son persoas de esa trayectoria, ese compromiso, que teñen demostrado capacidade suficiente pois para asumir as responsabilidades de goberno e ao mesmo tempo tamén nunha candidatura, aínda que a candidatura do BNG é unha candidatura gañadora, porque de feito foi a forza que máis votos tivo nas pasadas eleccións municipais, con bastante diferencia sobre a seguinte candidatura, de prácticamente 3.000 votos de diferencia, pero aínda así os equipos ganadores teñen que reforzarse e teñen que buscar eses puntos de que aporten aire fresco e renovar ilusións. Pois precisamente tanto Daniel como Silvana teñen ese aporte de novo compromiso e de bueno, pois esperemos que agora os cidadáns digan co seu voto cal é o goberno municipal que queren para Carballo. Nós estamos traballando pois para que os cidadáns reforcen o voto ao Bloque Nacionalista Galego. Creo que temos demostrado capacidade de goberno para merecer esa confianza dos cidadáns. Por lo tanto, se os cidadáns ven como importante o conseguir maiorías absolutas, o BNG é o que está en condicións de poderlo facer, e de non ser así, pois os gobernos que se poden conformar serían bipartitos, ou ben Evencio Ferrero José Antonio Viña, ou ben Andrade con Alberto Faico. Pois terán que ser os cidadáns os que determinen, e que xa digo, nós estamos traballando para reforzar o voto ao Bloque Nacionalista Galego.